Tratábase dun caderniño de 10 por 8 aproximadamente, con tapas de cartón duro e toda unha declaración de intencións rotulada na cuberta. La Casa de la Troya, diario de rodaxe, polo iluminador aprendiz Pedro Roque Sánchez. E a cousa dicía así: a fin, unha película como Deus manda, con que a idea se pareza un pouco á novela, falamos dun ladrillo de máis de 400 páxinas, cheiro chope para as súas boas 4, 5 ou incluso 6 semanas. Mira que non terei traballado en merdiñas desas que os 2 días xa te teñen de volta na casa, intentando convencer os teus pais de que o cine, que sí, que é o futuro, ten un bo feixe de caras e que o feito de creer que todo se reduce a esas grandes producións americanas que pasan no Royalty ou no Teatro Circo Timberlake son ganas de quedar de alma cándida. Estampas da ría coas tías ao fondo, un baile tradicional á saída da misa maior, unha conserveira a pleno rendemento. Se cadra agora me podo desquitar e dicir ben alto que cando me decidín aprender as artes todas do oficio non era para facer cousas nin remotamente parecidas. Vaites, contra todo o que eu pensaba, non estou en Santiago nin en Madrid, aínda que sendo así, teño a sensación de que habían contratar persoal técnico da zona, pois as películas de longa duración non se gravan como se ven, isto é, que ben poden comezar a gravarse polo medio ou mesmo polo final, que logo todo se amaña no estudio. Primeira lección importante. Polo que sei, nin sequera estará connosco o cast completo, senón os 2 ou 3 actores, espero que iso inclúa unha bonita actriz, indispensables para as tomas que se prevé facer. Que onde imos? A un pazo meu, a unha desas casas señoriais que aínda se esconden nos montes e no fondo das rías, a un puto pazo. Segunda loción, non botar o carro antes que os bois, ou é ao revés. O pazo onde debemos traballar non é nada doutro xoves, a verdade. Se dependese de min, cago na collía e reducía o cachotes e construía aí un bloque de pisos modernos como eses que se comezan a construir nas aforas de Vigo e arredores para a xente do naval e da fábrica. Cando menos, servía para algo e se iría gañando máis xente, porque a casa grande, que é así como lle chaman o pazo este do diaño, tal vez suxerindo que os seus donos contan aínda con varias casas máis pequenas, non é, as cousas como son, un lugar demasiado confortable. Non digo eu que no seu tempo, cando os fidalgos eran fidalgos e non esta cousa extraña a medio camiño entre un terratenente e un prestameiro melindroso e insensible, pazos parecidos ao presente desen envidia nada máis velos. O que este o que nos trouxeron a rodar dá bastante mágoa. Aínda que debo explicarme mellor, non é que dea mágoa. De feito, se o ves dende o camiño, aínda paras a pensar no moi ben que facían as cousas os canteiros doutrora e no moi caralludamente que viviu certa xente durante centos de anos. O tema vai pouco a pouco, non sei se me explico. A medida que te achegas máis e máis a casa, descobres que nada é o que parece. A pedra está sucia e descascada, a pintura cuarteada e esfarelada e o xardín no que alguén se dedicou a plantar vides como se quixese converter a herdade nunha empresa vinícola, deixa bastante que desexar. Iso fora. O que é dentro, abofé que debe de haber un termo medio entre vivir nunha desas modernas casas estilo europeo, onde a forza de aforrar espazo acaban por xantarche o retrete no mesmo dormitorio, e por outra banda, ter que percorrer 100 metros para ir cagar cando che ven o apertón no medio da noite, deixando atrás longos corredores polos que zou o vento e verse en obriga de subir e baixar, para máis inri, un par de escaleiras interiores que non se sabe moi ben a que conto veñen. Se se molestasen en pasar unha vasoira de cando en vez, contando co que viste e calza, somos 17. Eu, o xefe de iluminación, o meu compañero Ricardo, o delegado da produción, os 2 cameramen, Noriega, o xefe de fotografía, a maquilladora, o encargado de vestiario, os 4 actores non nos fales que non somos deste mundo, os 2 choferes, e un outro aprendiz que si fai cousas de aprendiz como localizar ou conseguir calquera cousa, darlle a claqueta ou levarlles de beber os membros do equipo. 17. Pese a ter connosco o equipo imprescindible, non quero pensar o que vai ser en Santiago, un número nada desprezable, ao fe. Foi por iso polo que tanto nos custou atopar aloxamento. A fin, tivemos que nos repartir nas 3 pequenas fondas que hai na vila, a un par de kilómetros do pazo, onde deixamos o aprendiz que si fai cousas de aprendiz para vixer o equipo polas noites. E que festa, meu! Logo de cear quedamos todos na aurora, a máis grande das 3, e bebemos e xogamos as cartas ata que a xente pediu papas. As primeiras, a señorona que interpreta a criada, e máis Carmen, a actriz principal,
que sobe as escaleiras de ao seu cuarto como se estivese disposta a deixar unha pistola baixo a almofada e xura e perxura que en canto poida, marcha a dormir no pazo. Terceira lección, non querer beber como un actor de cine, nin como un director. Existe a certeira posibilidade de que te vexas vomitando na rúa antes de que a eles lles comece a patinar sequera un pouco a lingua. Vexo que escribín algunha cousa sobre o pazo, pero non sobre os habitantes do pazo. Non sei o que será peor, a verdade. O dono, ou cando menos con quen negocia delegado do produtor calquera cousa que haxa que negociar, é un home bastante novo que ten mirada de vello, non o sei explicar mellor, e que parece estar máis pendente da opinión que merecen os viños que colleita ca calquera outra cousa. Con el vive un vello bastante vello que pasa o día moneando polas esquinas ou falando, nos escasos momentos nos que se pon de pé e se bota a andar, sobre esas cousas que tanto rompen a cabeza oscuras. A Santa Trindade, a Inmaculada Concepción, a transfustación do pan e o viño e o pecado orixinal. Escapei del en canto puiden, sobra que o diga. Tamén podo falar dunha parella de criados, aínda que se cadra non sexa esa a palabra, tirando anciáns e unha amiga esquivos que se ocupan da cociña e das cortes. Ela non parece mala muller e non ten mala man coas tixolas, ao contrario. Ele é un tanto túzaro e anda sempre meténdose polo medio. Acabará por romper algo, o tempo. A fauna da casa grande, creo que xa apuntei que o pazo se chama así, complétase con dúas mulleres silenciosas e apartadizas, sempre vestidas de negro, como se fosen viúvas, e máis un home novo, pois daquel tamén un criado, ao que chaman Cuco como o paxaro ese que dis que trae a primavera, co que andan de cacho para cribo todas misteriosas, facendo sinais e falando en voz baixa. Calquera diría que traman algo, como se di, ou iso, ou é que non lles gustan nada os forasteiros. Chove. Diz que non temos máis remedio que gravar algunha cousa no interior, porque chove. Chove. Tras moito pensalo, decidiron que o salón onde se amorea media dúcia de piollentos animais disecados habería de converterse nunha sala de caza e sair como tal na película. Alguén dixo que non ia quedar demasiado lucida, que tampouco que houvese demasiados vechos e os que hai tiren a ser feos e cativos. Foi así que mandaron buscar, se non era vila, que se achegasen de contado a Vigo ou a Pontevedra, algunhas pezas de certo porte para que a cousa tivese certa dignidade. Chove. Despois de estar cunha man derriba da outra, os de produción apareceron a fin cos animais disecados que lles pediron. Ninguén deu nin chío, pero que xurdiu entre as labras das caixas foi unha especie de panteira, tigre non, que non tiña rayas, algo que vense botada de ver que non casa un carallo, co que se pode cazar na contorna dun pazo. Calamos e gravamos igual. Penso que máis que en menos, quere rematar xa aquí e marchar onde queira que haxa que ir para seguir coa película. As mesas e as cadeiras tampouco casan moito. O protagonista ten a cabeza á altura do peito, do vello, pero insisto en que todo o mundo, e non vou ser eu quen rompa a norma, cala como un peto. Chove. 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 Segue chovendo. O diario, só un intento, acababa aí.